fundamental potenciar a gandería extensiva, non só polo valor económico que xera, senón porque é clave para o cuidado do territorio e para manter os montes limpios. Desde as administracións é necesario facilitar a información e a tramitación dos proxectos dos pequenos gandeiros e non poñer trabas nas leis prohibitivas que dificultan o noso traballo diario. Cada ano hai máis incendios e non é porque agora ardan máis os montes por si sós. Arde o que está abandonado, a despoblación, a falta de xente no rural e a ausencia de políticas reais de prevención fan que arrasen povos e montes inteiros. Mentras tanto, desde os despachos afastados da realidade do territorio, apróbanse leis de prohibición. A lei do 2005 prohibiu serrar madeira queimada culpando os madeireiros. No 2007 prohibiuse cazar no queimado durante 3 ou 5 anos e tamén se prohibiu o pastoreo nos montes queimados durante 3 anos. E eu pregúntome, e tamén lle pregunto aos que toman esas decisións, si cada vez hai máis incendios e cada vez son máis agresivos, por que seguimos insistindo nas mesmas leis? Quizás o que haxa que facer é revisalas e rectificalas. Porque cuidar o medio ambiente tamén é permitir traballar a quen vive dele, apostar pola gandería extensiva e apostar pola prevención dos incendios polo rural e polo futuro. Quizás a todos os que formades parte deste proxecto, institucións, gandeiros e consumidores, entre todos estamos a garantir o futuro do Porcoceta do noso rural. E agora, os asistentes, invítovos a degustar os platos elaborados polo noso amigo cociñeiro Alberto, un godello da cooperativa do Barco Jesús Nazareno. Moitas